Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información un día máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se nos queren seguir por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe estamos a mércores, día 25 do mes de marzo, no que llesimos a falar de un pleno ordinario que haberá mañán xoves. Tamén falaremos de que esta fin de semana, o sábado en concreto, habrá a actuación de Xavier Díaz. Falaremos de unha exposición de fotos históricas do Colexio Cruce que se pode ver na sala de exposicións Xosé Neira Vilas. Falaremos da Festa da Pandeireta das Encrobas, unha edición máis a número 17. Falaremos de que xa se completou a inscripción para o partido de baloncesto. Recordamos tamén que dende o Concello se lle pide aos veciños que participen nun control de cobertura de telefonía móvil para saber en que lugares hai que actuar. Falar tamén do parque acuático que vai abrir o día 10 de xuño con novas tarifas e tamén o Concello contempla poñer unha taxa para a piscina da Silva con ventaxa para os empadroados no Concello. Falaremos dos campamentos de verán, que aínda queda tempo, pero o Concello xa está planificando a súa ampliación, e falaremos de unha exposición que se pode ver sobre a Vía Verde. Tamén continúa aberto o plazo para renovar plaza ou nova plaza da escola infantil e falaremos de mantemento de estradas e novas actuacións que se van a facer en firmes en carreteras do Concello de Cerceda. Tamén recordamos que este venres que ven hai unha nova recollida de lixo voluminoso, último venres de mes, de orientación e asesoramento que poden acadar no centro de día. En canto ao tempo, recordar que para mañán seguiremos de novo con unha situación semellante, tempo anticiclónico, pero con vento do nordés que traerá humedade. Canto máis ao norte pode haber algo de nubosidade. Tamén recordamos que esta fin de semana que ven hai cambio de hora, do sábado para o domingo hai que cambiar a hora, hai que adiantala unha hora. Este próximo xoves, mañán, hai un pleno ordinario, corresponde ao pleno ordinario mañán xoves ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello e que vostedes poden seguir en directo na radio ou na televisión de Cerceda ou en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda. É un pleno ordinario no que se dará conta de decretos da alcaldía, haberá mocións, rogos e preguntas. En principio non se contempla ningún punto habitual, pero sí, como decíamos, da acción de conta dos decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas, un pleno ordinario, mañán xoves a partir das 9 da noite. Esta fin de semana temos unha actuación interesante no Concello de Cerceda como é a de Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre, que van a estar este sábado día 28 ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. A entrada é gratuita, pero ante a demanda que se prevé, pois hai que anotarse, hai que sacar entrada a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org ou nas redes sociais. Hai preferencia para empadroados. Isto será este sábado que ven, día 28, ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, a actuación de Xavier Díaz e a Adufeiras de Salitre. Dende a xornada de onte se pode ver a exposición Fotos históricas do Colexio O Cruce. Dende onte xa se pode ver na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, a exposición de fotos antiguas do Colexio Cruce que conmemora este ano o seu 50 aniversario. Unha exposición de fotografías que se presentou fai 2 sábados cando tiña lugar a conmemoración dos 50 anos do Colexio Cruce de Cerceda, que tivo lugar fai 2 sábados. Ali se presentaba unha exposición de fotografías antiguas que moita xente non poido ver, e agora esa exposición de fotos antiguas poden verse
na Biblioteca Municipal de Cerceda, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, e que esta semana está aberta esa exposición ata este venres polas tardes, dende as 3 ata as 8, é dicir, hoxe, mañán e pasado, de 3 a 8 se pode ver, e a semana que ven se pode ver día 30 e ata o día 6 de abril pode verse tamén polas mañáns, de 9 a 3 da tarde. Así que xa saben, esa exposición que moitos quixeron ver, non poideron, de exposición de fotografías antiguas históricas do Colexio O Cruce, aproveitando o seu 50 aniversario, se pode ver na Biblioteca Municipal de Cerceda. Agora falámoslles da Festa da Pandeireta das Encrobas, unha nova edición. O sábado, día 11 do vindeiro mes de abril, terá lugar a 17ª Festa da Pandeireta de Encrobas. As pandeireteiras de Encrobas organizan este evento que terá lugar en Pontoxo e que vai a comenzar ese día sábado 11, comenzará a 1 da tarde coa sesión Vermú, para dar paso a un xantar popular a base de xamón a feira, polvo, churrasco, bebida, postre, café. O precio é de 35 euros por persoa para as socias e de 40 euros para os que non sexan socios. Para retirar os tíckets poden chamar por teléfono o 696 877 562 ou con calquera das membros das pandeireteiras. Teñen como grupos invitados este ano a Son de Aquí, a Algareo, Ardevento, Embruxo, a Requinta de Maia, as cantareiras do Naval, Contiños da Feira, Sementes do Arte, Troleiros de Lesta e os grupos locais, as pandeireteiras de Xesteda, Folque Ruada da Silva, San Martiño de Cerceda, os Irmáns de Meirama e as anfitrionas, as pandeireteiras de Encrobas. Para todo elo colabora a Diputación e o Concello. Recordámosles tamén que estábamos anunciando estes días a inscripción para un partido de baloncesto que xa está completa. Quedou completo xa a inscripción para ese partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Obradoiro, que será, en este caso, o próximo sábado, no Coliseum da Coruña, sábado día 11 de abril no Coliseum da Coruña. Este encontro, este partido, xa ten pechada a inscripción. Xa se anotaron, encheron os menores de 18 anos o bus para ir a ver ese partido de xeito gratuito. Máis temas. Agora falámosles de que o Concello de Cerceda está pedindo a colaboración dos veciños para detectar as zoas do Concello na que carecen de cobertura de telefonía móvil 4G ou 5G. Neste xeito, o Concello insta as persoas residentes ou con actividade empresarial no Concello e que non dispoñan desta cobertura no exterior que o comuniquen. O plazo para a recollida destas incidencias rematará o próximo 12 de abril, polo que toda a veciñanza interesada en contribuir poderá facelo chamando o teléfono do Concello 981 68 50 01, chamando ese teléfono e explicando e dicindo en que zona non teñen cobertura de telefonía móvil 4G ou 5G, para que, así, como objetivo, se pretende garantir que todos os habitantes de Cerceda dispoñan dun acceso digno de calidade para as telecomunicacións de telefonía móvil, especialmente xa con calidade 4G e 5G. Máis temas. O Parque Acuático vai abrir o próximo 10 de xuño. Xa se puxo esa data como a apertura con novas tarifas este ano, xa que así se aprobou no último pleno. E tamén o Concello pretende poñer unha taxa para a piscina municipal da Silva. Pois ben, o Parque Acuático de Cerceda vai a reabrir o 10 de xuño, será un mércores e chegará con subas de precios en algunhas tarifas de 2 euros por entrada, salvo na dos máis pequenos de nenos. Subirán os bonos tamén en proporción con esa suba, insistimos, unha suba que dende o Concello señalan que se trata dunha actualización de precios que non se leva a cabo dende fai 4 anos. Decir tamén que o Concello está valorando a posibilidade de poñer unha taxa polo uso da piscina municipal descuberta da Silva, que tamén se usa con moita frecuencia e por moita xente no verán,
preténdese poñer unha tasa para, en este caso, poder utilizala. Terán precio especial aos veciños do concello de Cerceda. Tamén falaremos dos campamentos de verán, porque chegada a esta época o Concello xa está planificando a través do Departamento de Benestar as conciliacións da vida familiar e laboral, especialmente xa na época estival. O Concello de Cerceda xa está programando e organizando o futuro campamento de verán, que voltará a ser tanto en Cerceda como na Silva, campamento que cada vez ten máis nenos. Para ir dirixido a nenos escolarizados de ata 14 anos e ofértanse varias quendas e, como novedade, este ano se van a ampliar os días de campamento para dar solución ás necesidades de conciliación da vida laboral de moitas familias cercedenses. Os horarios seguirán sendo de 9 da mañán a 2 da tarde, coa posibilidade de un horario ampliado de 8 a 3. Realizarán todo tipo de actividades, incluso visitarán tamén o parque acuático e terán merenda a media mañá. En Cerceda seguirá sendo o centro cívico e a polideportiva lugar de encontro, e na Silva será o local social e o propio colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Insistimoslles nesa exposición que poden ver sobre a Vía Verde. Xa se pode ver esta exposición nos accesos ao albergue na estación na parroquia de Queixas. A exposición que repasa en detalle as rutas da Vía Verde chamada Compostela, Tambre, Lengüelle, e que une os concellos de Cerceda e Oroso, pasando por Tordolla e Ordes. Queda tamén agora pendente esa ampliación que xa está moi avanzada a Santiago de Compostela, aproveitando a antigua vía do tren. É unha das vías verdes o máis extensa de Galicia, que na actualidade ten 26 km e que se pretende ampliar. Ali atoparán paneis explicativos donde poderán comprobar todo isto, en este caso tamén pois novedades como pode ser Wikilog, redes sociais, etc. Isto está no albergue da estación de Cerceda en Queixas. Agora falámoslles de a escola infantil, porque ten aberto plazo a escola infantil de solicitude de renovación ou de nova plaza para o vindeiro curso escolar, que será 2026-2027. O plazo continuará aberto ata o próximo día 15 de abril, insistimos, para solicitar nova plaza, pero tamén para renovar as plazas previstas. A documentación poden atopala no rexistro do Concello na planta baixa ou na sede electrónica do Concello, e aproveitarase a ampliación que se fixo na escola infantil para que non quede apenas xente en listaxe de espera. Si queren ter máis información, tamén poden chamar ao Departamento de Servicios Sociais, que está no teléfono 981 68 60 68, ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello polas mañás. Agora falámosles de mantemento de estradas e de novas actuacións para estes próximos días. O Concello de Cerceda está programando diferentes percorridos por parte dos técnicos para comprobar o estado das estradas e as necesidades máis urxentes que a chegada do bo tempo e que se vai a poder actuar rápido, especialmente tapando baches e desperfectos nas estradas. Perfectamente ou apreciables son xa algunhas que se están arranxando, que afectarán a avenida da Coruña en Cerceda, no casco urbano, pero tamén se vai a mellorar o firme, por exemplo, na rampa que rodea o Centro Médico de Cerceda. Seguindo co mantenimento das estradas, estes días se procederá tamén a limpeza das zoas afectadas polo levantamento de grava ou pedras tras o paso do Rally da Coruña polo noso concello. Por outra parte, tamén a Xunta deu luz verde a licitación do arranxo e mellora do firme da carretera que comunica a rotonda do transformador do Acevedo ata o límite con Ordes por Virís. Unha estrada xa deteriorada polo intenso tráfico e preténdese evidentemente solucionar e mellorar. Recordamos tamén que este venres que ven é o último venres de mes, polo que o Concello de Cerceda presta o servicio de recollida de residuos voluminosos a través da empresa concesionaria. A recollida se vai a realizar este próximo venres día 27, polo que se alguén quere utilizar este servicio para depositar lixo voluminoso que non pode ir nos colectores habituais polo seu tamaño, polas súas características, pois
pode e debe, se quere utilizar este servicio, chamar os teléfonos da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. Logo, é imprescindible depositar ese lixo no lugar indicado antes das 7 da mañá do mismo día, quedando totalmente prohibido depositalo con máis antelación, con máis de días de antelación. Este servicio xa está disponible. Por último, o Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda organiza un proxecto comunitario de orientación e asesoramento dirixido a familiares de persoas maiores dependentes. Se alguén quere utilizalo, este proxecto comunitario ofrece orientación e asesoramento e apoio psicosocial para aqueles familiares de persoas maiores dependentes para que melloren a súa calidade de vida e faciliten o cuidado no fogar. Este proxecto comunitario incluye información sobre recursos, formación en cuidados, acompañamento emocional e xestión de axudas para reducir a sobrecarga do cuidador. Para ello teñen que pedir cita previa, é gratuito, pero teñen que pedir cita previa no teléfono do Centro de Día, que é o 981 68 52 09. Xa para falarlles do tempo, antes recordarlle que esta fin de semana que ven, na madrugada do sábado para domingo, hai que adiantar unha hora os reloxos. Cando sean as 2 da mañán, hai que poñer as 3 da mañán. Esta é o cambio de hora que corresponde xa aos finais do mes de marzo. En canto ao tempo, para mañán seguiremos con influencia anticiclónica sobre Galicia con circulación moi marcada do nordés. Con esta situación agardamos ceus con máis nubes canto máis ao norte e ceus despexados canto máis ao sur. As temperaturas non terán apenas cambios, polo que seguirán sendo frescas ao longo da xornada canto máis ao norte da comunidade por eses ventos que sopran do nordés, que poden ser fortes no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eiris, na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.